Non sabemos onde anda, perdóname, Tellado, Raquel Atanes. Boas tardes, Raquel. Que faz? Boas tardes, Juan. Bueno, ti xa sabes que eu isto da decoración de Nadal é algo que me tomo moi en serio e parecíame que lle faltaba un pouquiño de luz. O noso prato estou lle poñendo remedio, pero con reforzos. Vicente, ven por aí. Xa está todo arreglado. Vai falla máis luz ou xa así? Está ben, era un LED que estaba fundido. Veña, pois baixa pero a modiño, Vale, baixamos. O de ello non te mancar. Non sempre que temos que realizar traballos en altura, sabemos que é importantísimo ter todas as medidas de seguridade e as ferramentas necesarias para facerlo dun xeito seguro. E chamamos a Vicente Manso, experto en prevención de riscos laborais. E isto dos traballos en altura é algo que, lamentablemente, moi boa tarde, Vicente. Boa tarde. Está de actualidade un inverno máis e é que nas últimas semanas temos que lamentar varias vítimas mortais en Galicia, na nosa comunidade, precisamente por caídas de alpendres, de tellados, a últimas en ir máis lonxe, onte mesmo en Muiños. Un accidente fatal, cun final fatal, é algo bastante habitual porque eso da caída de tellado é o accidente doméstico máis común ou dos máis comuns, sobre todo en inverno, Vicente. Pois sí, pois que había que definir que é un traballo en altura. Un traballo en altura é aquel que se realiza en unha altura distinta a plataforma normal, é dicir, subido a un taburete é un traballo en altura. O que pasa é que a legislación española exige tomar medidas excepcionales cando estamos a máis de 2 metros con respecto ao suelo. Que aí xa a caída pode ser... Pode ser mortal. A semana pasada un traballador en Lugo caiu desde 2 metros, desde un andamio, e matouse. Onte mesmo, dentro do tellado de Uralita tamén, porque a caída de tellado é ben perigosa. E agora no inverno entendo que coa choiva, coas inclemencias meteorolóxicas, aínda se fai máis arriscado. Bueno, eu creo que non nos estamos dando de conta dunha cousa no tema do fibrocemento, das uralitas que había antes, vale? A uralita antes, fai 30 anos, levaba amianto. O amianto conferíalle unha dureza especial. Podías andar por encima dela. Non rompía, por encima dela. A xente creo que se está olvidando dese tema, de que os novos fibrocemento... E agora a uralita rompe o que? A uralita rompe. Entonces, cuando... Eu acordome de pequeno andar encima da uralita, bueno... Claro, eu creo que a xente non está dando conta deso. Entonces, cando subimos a un tellado de uralita, uralita é unha marca comercial, fibrocemento. Vale, para entendernos todo, a uralita de sempre, debemos buscar onde estén as correas, onde estén as vigas, vale? Non pasar por medio e, sobre todo, botar un tablón para aumentar a superficie de contacto, que eso non o fai a xente tampouco. Entonces, o accidente que houve onte, mismamente, foi por a rotura da uralita de un pendello, nin sequera da casa. A casa principal pois está feita de tella ou está feita de outros elementos. Sí, ou nas cuadras do gando, ás veces hai accidentes que van por encima das cuadras para limpar algo e caen. Son os accidentes típicos que hai nas ganderías, ou que é a típica reparación dun pendello, dun alpendre ou dunha granxa. Hai moitas caídas en alturas. Nada, pero non só nas casas, nas empresas, madre mía, o que pasa nas empresas. É relativamente reciente o uso de arnés, No, que va, que va. O que pasa é que as técnicas cada día están mellorando moito, cada vez hai novos equipos. Eu, cando era pequeño, viña aos obreiros traballar, non hai levaba... Sí, pero ahora hai unha legislación, hai unhas normas, hai unhas evaluacións de riscos. Hoxe repasaremos cales son as medidas que podemos empregar, que ademais estamos en datas, como ben dicía Raquel, na que moita xente se sube aos tellados, non só para arreglar pingueiras, senón tamén para poñer os alumeados de Nadal ou simplemente para limpar os canalóns. Podedes ir enviando as vosas consultas para Vicente Manso, que de contado estamos con él, e arrancamos así o que anda aí. Na mezquita, pero nos continuamos con Vicente Manso, que é experto en previr riscos laborais, con quen imos aprender a previr caídas do tellado. Recordamos, esta mesma semana lamentamos o falecemento do exalcalde do Concello de Muiños por caer dentro dun tellado, pero mesmo a principios de novembro, hai un mes, outro home caeu tamén traballando en riba dun tellado no Concello de Esgos, e o certo é que vemos moitos accidentes deste tipo, ti dis, os máis comuns, non? As caídas de altura. Sí, é un accidente bastante frecuente, porque non se toman as medidas de seguridade, e además hai que ter en conta que calquer caída en altura é de consecuencias moi graves ou mortales. E eu vexo tamén, coinciden as noticias, que eran xente que tiñan unha idade. Sí, é un factor a ter en conta. A medida que temos máis edade, pois xa non somos conscientes que perdes agilidade tamén. Perdes agilidade, non tes esa consciencia do peligro, digamos que te relaxas un pouco, e bueno, sí, a partir dunha edade non se debe subir a... Pero o importante creo que é recalcar que a clave está na seguridade.
no sistema de seguridade que levas, porque todo o mundo pensa que controla, todo o mundo pensa que sabe, que non vai pasar nada, que subiu 20 veces, non pasou nunca nada, sabes? Como di a xente, eu subí 20 veces e nunca pasou nada. Sí, pero se levas unha medida de seguridade que te protexe contra ese día, que pase, non? É a maneira de salvar a vida. Bueno, hai unha frase que define moi ben este mundo, que dice que se subes seguro, seguro que baixas. Moi ben, está ben feito. Está moi ben esa frase. Está ben feito. E as medidas de seguridade, cales son as claves? Este é un mundo inmenso. Vale, as medidas de seguridade empezarían polos pés, vale? Levar unhas boas botas antiesbarantes, e cando a xente... Non subir en zapatilla nin en chanclas, evidentemente, nin cosas. Hai un dato no tema das botas de seguridade, que é o marcado SRC, que podemos ver aquí. Ese é un marcado antiesbarante. Cando compremos unhas botas, miremos que teñen ese marcado SRC. Cando andes por un tellado, eso é moi importante. Moi importante. Despois, evidentemente, a partir de 2 metros xa temos que ter un sistema de retención, un sistema anticaídas, pois composto por un arnés, os seus mosquetós, as súas cordas, que podemos ir vendo... A partir de 2 metros? A partir de 2 metros é obligatorio. En España é obligatorio ter un sistema anticaídas. Ora mira a cantidade de persoas que se suben a unha escaleira, que se suben ao tellado... Nos andamios tamén a 3 ou 4 metros sin arnés. Exacto, sí. E hai que ter en conta unha cousa, e é que a gravedade das consecuencias da caída non van en función da altura. No. Vale, é dicir, tú podes te matar de 2 metros, ou podes caer de 6 e ao mellor librar, porque depende do corpo si se reubica, tú caes de 2 metros hacia atrás, o corpo non lle dá tempo a ubicarse e caes ca cabeza, por o cual un casco para traballos en altura é fundamental. Calzado e casco básico. Calzado e casco é básico. E despois decía non empregar escadas de máis de 5 metros de altura. Sí, bueno, as escadas eu as teño arrestadas, sabedes moi ben o programa que fixemos aquí das escadas. A escada é o equipo de traballo que máis accidentes produce no mundo rural, é no mundo profesional. Entón, se utilizas unha escada tamén a partir de 2 metros, temos que utilizar un sistema anticaídas. O que pasa é que, eu pregunto, onte precisamente estaba dando unha volta, vin un vecino que estaba poñendo as luces de Nadal en riba do tellado, que fai moita xente nestas datas. Entendo que ese veciño, para estar máis protegido, vale, vai facer caso a Vicente. Vai comprar un sistema anticaídas, un arnés, unha corda, tal. Teremos que, se imos traballar no tellado, tamén poñer unha fixación ou algo para amarrarnos, non? Cando nos anclamos a unha corda, evidentemente a corda ten que estar anclada a un elemento. Pero tes a chimenea no tellado, non? No caso dunha casa é moi fácil tirar unha ondiña, como pode ser esta, vale? Como pode ser esta, que dé a volta a casa ao outro lado e facer o atado por outro lado a un árbol, ou a unha columna ou outro lado. Entonces, cando tú recuperas a corda, tú xa tes un sistema de sujeción en altura, vale? Claro, estamos falando de cordas. Claro, cordas de verdade. Pero cordas, cantos nudos sabemos facer nunha corda en plan seguridade? É o de atar os zapatos. Atar os zapatos, claro, ese é o problema. O tema dos traballos en altura ten moito de formación tamén, é dicir, temos que saber facer nudos, temos que saber utilizar mosquetós... Ti que nudos faz para engancharte aquí, por exemplo? Aquí xa non me podo enganchar, porque isto é unha anilla de anticaídas. Engancharíame aquí. Isto é unha anilla de traballo. A cintura. É unha anilla de traballo. E esta entonces para? E isto é unha anticaídas. Vale, aquí é onde ataríamos o sistema anticaídas. Normalmente sempre se traballa con doble corda. Traballase cunha corda de traballo, vale? E traballase cunha corda anticaídas, que é unha corda como se fose o airbag dun coche. Que o temos aí e non lle facemos... Pero que nudo lle farías, entón? Un 8 doble. A ver. Vale. O 8 doble sería este. Este sería un 8 doble. Vale, aí está. Este é un nudo típico de traballos en altura. Claro, pero o 8 doble temos que conectalo aí. Con que o conectamos? Cos chamados conectores, vale? Que vulgarmente son os chamados mosquetós, vale? Un mosquetó. Estos os mosquetós tamén se variaron moito ao longo da época, vale? O sea, non se pode amarrar a corda directamente aí? Si a podemos, facendo un nudo cosido. Pero con este nudo non? Sí, con este nudo tamén, pero teríamos que facer un nudo cosido, é dicir... A ver se podes facer un pouco máis lento para que se vexa. Vamos a facer un nudo en doble primeiro, collemos a corda sin doble, damos a volta, e damos outra volta por detrás e volvemos a salir. Vedes que ten a típica forma de 8. Vale? E depois o que faríamos sería peinar. Peinar un nudo sería que ninguna corda bote en riba da outra. Vale? Entón, isto sería un 8 en doble. Claro, isto, se non temos un conector, non podemos metelo aí. Entón, o que temos que fazer é o que se chama un 8 cosido. Entón, empezamos facendo un 8 en simple. Vale? Isto sería un 8 simple. Vale? Aí. E despois, o que facemos é pasalo pola argolla, vale? E despois o que vamos facendo é
o que se chama coser o nudo, vale? A ver. Seguindo este, pasaría por aquí. meter esa agulla. Exactamente. Habrá moita xente, Vicente, que non se estea a ver. Pasaría por aquí, vale? Ai, faz Pasaría oito por igual. aquí, vale, así, vale? E ahora pasaría por aquí e sale por aquí, vale? É dicir, cosemos o nudo seguindo o 8 en simple e xa temos Vale. 8 en doble, vale? Parece sinxelo cando fai Vicente, pero moita xente estará a pensar, comprar claro, un pero arnés, comprar esto- unha corda, aprender a facer os nós, non o dixemos aínda, Claro. pero que o principal é que cando vexamos algo perigoso, chamar algún profesional para hacer os traballos. Por suposto. É dicir, no tema dos tellados, quería distinguir dúas cuestións. Por exemplo, aquí estamos vendo a tella, unha tella árabe, unha tella típica. Por debaixo, normalmente, da tella, hai un forxado, vale? Ou hai unha madeira, ou hai un tramado. Non hai problema. Tú subes o tellado e rompes unha tella e non vas abaixo. O problema é que as uralitas, o problema é que as placas de fibrocemento, que están apoyadas en correas. Entre correa e correa, pois hai 1,5 metros. Cando nós subimos encima e pisamos no medio, a placa o que vai é fundirse. Pero cando era pequeno que subían as uralitas pisaba onde estaban os clavos. Home, claro que pisaba, claro. Diga, Onde aí hai estaban os club, clavos aí hai das... viga. Onde Aí hai está viga, a claro. viga, onde está a correa. Pero si tes que reparala ali no medio e meteslle un parche ali, O xente que a sube xente para limpar. arrisca. É moi fácil. É botar un tablón, botar o tablón, 2 tablós e ir pisando cos tablós. Entón, o tablón ao traveso apóyase sempre en 2 correas. Entón, nunca vai a romper. É simplísimo. Moi boa seguridade. É simplísimo. É Un tablón que chegue a 2 vigas. Claro. E despois, onde está o risco? O risco está en cubertas que teñen máis do 20% de inclinación. Cando subimos ao tellado a reparar? Cando chove, cando está húmedo. Oi, cae unha goteira. Estás pensando agora no tablón, os tablóns esvaran tamén moito. Sí, claro, esvaran, por eso temos que subir en seco. Non debemos subir cando este chovendo ou cando hai climatoloxía adversa. Non? Que puñían as botas para ser antisbarantes? SRC. SRC. É a clasificación Se pon na etiqueta máxima. SRC, E despois, é moi que- importante, o que acabades de ver. Antisbarante. O casco con barboquexo. O barboquexo é un elemento moi importante para que se eu caigo desde un andame ou caigo desde unha altura, o casco non se me cae. Se eu puxera un casco de obra normal sin barboquexo, no proceso de caída, me caería. Callo desde 2 metros, podo romper a clavícula ou podo romper o fémur ou que sea, pero a cabeza, desde logo, Leva la protección. leva Pois eu creo que aprendemos cosas ben importantes. Primeiro, que son os accidentes máis frecuentes, é dicir, cada vez que subamos unha altura, telo ben presente. Si subimos, facelo ben protegido, senón chamar un profesional. Moitísimas grazas, Vicente. Gracias a vos. Moitas gracias, Vicente. Marchamos, vémonos mañá no Land Rover cos mozos da Lousa. Estarán ali os 3 mozos da Lousa. E mañá no que anda aí, estamos aquí tamén. En directo, quedan agora co Voltas co Prato. Ata mañá. mañá. Chao, chao. Chao.